Parece que foi onte cando trouxemos do monte este vello castiñeiro. Noutrora bravo e lanzal como a min. Imos leválo pro souto, neno, dixo meu pai. Este é bo para as castañas. Do meu pai herdei o cariño que lles teño a estas centenarias árbores. E vir ao souto fai que me lembre daqueles tempos en que os castiñeiros eran parte esencial das nosas vidas. Eran os nosos berces e os nosos cadaleitos. Quentaban os nosos osos e por riba quitaban a fame de moitas casas. Teñolle dedicado moitas horas a preparar a terra, a plantar e a enxertar castiñeiros, para despois ir repoboando os outros ou ben ir facendo outros novos. Ademais, eu penso que os castiñeiros teñen moito futuro. Basta ver os prezos que teñen a madeira e as castañas. E por riba, o solo do castiñeiro é moi bo e produtivo. Bos cogomelos teño apañado eu nel. E que dicir da castaña? Tan humilde na súa forma e tan soberbia no seu sabor. Tanto cocidas como asadas, con leite. Tamén nas nosas casas facemos os magostos. Nos que as castañas son as raíñas e danzan fachendosas no tixolo, ata que están ben asadas. Despois hai que poñerlles unhas berzas por encima, para que se poñan moles e estean listas para comer e poder gozar de todo o seu sabor. E así, dende sempre, nas longas e frías noites de inverno, vellos e novos, vímonos xuntando a calor do lume das nosas lareiras.